Colonia de Estrelas. É a exposición que todos vostedes teñen que ir ver porque esta é a súa artista. Esta é a maravillosa autora de todas as pezas que poderemos contemplar. De alguna maneira, Lola, parece que estamos en pleno paraíso, en pleno pórtico da gloria. Bueno, está rodeado de seres... Está animado. Animado. Bueno, dime algo. Pois mira, dígoche que estou moi contenta de estar aquí no Liceo. Estou moi contenta de tervos a vos, a xente do redor, que sempre estáis aí apoyándonos uns aos outros. E ti non te podo soltar da man. Pois nada, que invito a todos a ver esta exposición, que é moi importante para mí. Eu tamén quero esa foto, Veña, ven, que aquí demasiado. Para aí, que vete para cá, que estamos grabando, Estamos grabando. Bueno, pois xa que queres a xente do redor e quitas o seu director. Aquí temos o jefe, o capitán. O Un capitán. home que non hai palabras para describir. E de que me sinto moi orgullosa de formar parte desta parroquia tan grande que temos. E que sodes maravillosos. E que me encántame que viñades a ver o meu particular pórtico de Millarouso, que é de donde soy. Podo dicir algo? Por suposto. Bueno, as verdadeiras capitanas, a musa de nosa xente do redor e a primeira pintora muller que alcanza 3 portadas de nós a xente do redor. Bueno, eso por decir algo, pero total. donde está de verdade é no noso corazón, que é onde verdadeiramente importa. Las portadas tamén, pero está no noso corazón. Desde aquel día que nos vimos no Marcos Valcarte, Mira, 8 días despois de un día glorioso. Mira, eu coñecín esta muller na sala de Sargadelo cando eu salía dos meus tratamentos, que creo que hasta si levaba pelo cortiño. Sí, levabas unha pañoletiña moi bonita. Sí, e aí coñecín esta muller e despois, sin querelo, non esperalo, apareceu no Valcarte. 8 anos despois, os Lola. fíos invisibles fixeron que chegara a este gran home que teño ao lado e a todos a xente que está no redor. Nós temos moita sorte contigo, nosa nena. Non podo estar máis contenta, máis feliz, máis agradecida. Ese día decidimos a primeira portada, ¿no? Sí, é verdade, Sí, que fixeron É verdade. Aí foi a decisión total. Foi a E despois desa outra, despois temos aquí o gaiteiro de Penalta, que tamén foi a segunda portada. a segunda portada, sí. Curiosamente, sin sabelo, ten unha poesía de Curros Enrique, e aí o deixo. Mira que somos Moi fíos. ben, moi ben. Mira que somos fíos. O que somos fíos. Bueno, Bueno, aquí no Liceo hai que disfrutar de todos estes seres maravillosos, porque hai religión, hai maxia, hai música. Hoxe día de Santa Cecilia, un tributo a esa santiña maravillosa, e que che douxo aí, pois esa flor para ti, vale? Que xa sabedes que as camelias sempre veñen da dama das camelias, que é a nosa Marila Abad. La gentileza del historiador y cronista Valdeorres Aurelio Blanco Trincado, y también aquellos que están allí al fondo. Esos trajes son diseñados por mí y las cabezas son todas también hechas por mí. Ellos forman parte de mi pintura. Quise sacarlos del cuadro para invitar al público a que se sumergiera un poquito en un trocito de mi mundo pictórico. Y aquí está. Hace apenas unos días, un buen amigo querido e adorado, Antón Pulido, me dijo: o máis importante do camiñante